Este domingo, 5 de marzo, o Concello de Poio pedaleará contra o cancro infantil. Sí que se fai dende aquí un chamamento a aquelas persoas que, bueno, pues que non vayan a participar ou non poidan porque a inscripción está pechada, que sí que participen, pois como público, que se acheguen ata Seca, logo Paco explicará as outras actividades que se van a realizar e que, bueno, que tamén están aberto a que poidan facer as súas aportacións solidarias sen necesariamente ten que participar na proba, senón como público, como apoio. Unha cita organizada polo Bike Club do Concello de Poio e que xa ten pechados os seus 200 inscritos. A xente que queira participar pode vir igual. Teremos 2 pases de zumba, que veñamos de Carpe Diem de zumba de Poio, que farán un pase ás 11:30 e outro á 1, 2 pases de media hora. Teremos tamén un fotocall para quen quera sacar unhas fotos, pois sacar o fotocall que estuvo ali na pedalada con nós, apoiando a noso proxecto, e tamén gostaríamos que, bueno, a xente que se acercara, que apoiara tamén a asociación Asanog. Pese a que a inscripción este pechada, dende o Concello e o Club de Ciclismo convidan a todo o mundo a que se pase por esta cita que ten como fin axudar a Asociación Galega contra o Cancro Infantil. Unha pedalada que se fai para darlle ánimo a Isi e a toda a súa familia, un pequeno de 5 anos do Concello de Poio que ten cancro. Esta mañá o ciclista de BTT Ringo tamén quixo contar a súa experiencia. El tivo cancro e o deporte dixo que lle axudou moitísimo neses anos de loita. Pois animo a todo o mundo que teña un problema como este que non se veña abaixo e que loite e que, bueno, é moito cuestión de sorte tamén, pero tamén a actitude positiva e as ganas de vivir fan moito. Na zona da Seca habilitarase un circuito de 2 kilómetros no que os 200 deportistas inscritos de 5 a 73 anos tentarán completar simbólicamente 1.300 kilómetros entre todos, un por cada neno que padece cancro infantil en España.